O Día do Veciño chega o vindeiro domingo, día 19, a súa 23 edición, coa afán de superar os 5.000 asistentes de anos anteriores no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo. A festa que organiza a Federación de Asociacións de Veciños Lucus Augusti, co apoio da Deputación e do Concello de Lugo, leva por lema deixar de loitar e deixar de soñar. Podo dicirvos que estarán representadas todas as comarcas, prácticamente todos os concellos, e que, a pesar das moitas dificultades que algúns se propuxeron irnos puñendo polo camiño, a pesar desas dificultades, anunciovos que trataremos de batir o récord de asistentes. A Deputación achega 18.000 euros a esta xuntanza que promove a convivencia entre veciños de toda a provincia. Un día no que celebramos precisamente que a provincia de Lugo está feita de parroquias, de barrios e sobre todo de xente comprometida, de persoas que creen que mellorar o lugar onde viven tamén é mellorar a provincia inteira. Pablo Rivera loou o labor da Federación Veciñala que reiterou o apoio da Deputación. Dende a Deputación de Lugo queremos agradecer este esforzo e esta constancia, a pesar de todo, porque sabemos que detrás de cada asociación hai tempo, hai ilusión, hai moito compromiso e por iso seguimos colaborando concienciudamente co movemento veciñal. Non só co apoio económico, senón tamén co recoñecemento público que merecedes. 22 persoas e entidades recibirán este ano a máxima distinción deste evento, a V de Veciño. A nova subdelegada do Goberno de Lugo, Olimpia López, o coordinador de prevención de riscos laborais da Deputación, Antonio González, o colectivo de bombeiros forestais e as directoras de Radio Lugo, Alicia Carballedo, e de La Voz de Galicia, María Guntín, entre elas.